Boas tardes a todos, o primeiro. Desde a TEGAL, que é a Asociación de Tecores de Galicia, que representamos, pois queremos facer unhas xornadas todos os anos en diferentes puntos de Galicia relacionadas co mundo cinexético para aportar información a todos os cazadores, sociedades de cazadores, xestores, xente en xeral, pero principalmente referenciado ao mundo da caza, para que a xestión nos tecores pois cada ano sea mellor, que a xente este máis informada, que toda a información dos técnicos, dos científicos poda chegar ao mundo da caza, que é onde realmente se xestionan as cousas. O ano pasado dedicámola á caza menor, ao coello, á perdiz, e este ano pois vamos a dedicala á caza maior. Entón, quero dar as gracias á Sociedade de Cazadores o Coirego e ao Concello de Cerdedo Cotobade, representado por seu alcalde, que aquí nos acompaña, Xuxo Cubela. Vai falar agora el e vai a presentar un pouco a xornada, que é o representante do Tecor, do Tecor do Concello, perdón, e tamén Santiago Garciela, que tamén colabora a Consellería de Medio Ambiente nestas xornadas como técnico da Xunta de Galicia de Pontevedra. Entón, vai a dar primeiro a palabra a Santiago como técnico de Xunta e despois cerra a presentación o señor alcalde de Cerdedo Cotobade. Moitas gracias ante de todo e antes de nada por a invitación. Xa o ano pasado participamos, botamos unha man nas jornadas de Moraña de caza menor do coello e considero que sempre son positivas, sobre todo coñecendo xente. O ano pasado había un ambiente moi agradable e con xente moi boa no tema da xestión da caza menor. E esperemos que, como en representación da Comunidade Autónoma, da Administración da Xunta de Galicia, da Consellería de Medio Ambiente, contribuamos a conocernos e a tentar desmontar falsas realidades, certos mitos, neste caso, no eido da caza maior, e tentar mellorar a xestión cinexética que nos falta moito. Como dixo Antonio, fai falta moitos datos científicos, moitos datos técnicos. Moitas gracias pola invitación e espero que vos agraden as ponencias. Gracias. Primeiramente, darvos as boas tardes a todos e a todas. A min compráceme moito poder acoller estas xornadas no Centro Cultural Antonio Fraguas de xestión das poboacións da caza maior en Galicia e, bueno, pois que sexamos hoxe, dende aquí, os que contribuamos pois a mellora, o coñecemento desta materia e desta temática no noso pobo. Así que, en primeiro lugar, sentidevos na vosa casa. Agardo que esteades a gusto, que poidades e poidamos todos aprender moito nesta xornada. Unha sesión que nos vai permitir aproximarnos a cuestións de interese, como son as enfermidades do xabaril, os danos que provoca e a xestión que compre realizar en Galicia, pero tamén do can ideal para a súa caza e de outros animais como o corzo ou a cabra montés. Todo elo da man de doutores, investigadores e persoal técnico de primeiro nivel en Galicia e mesmo de Asturias, que están aquí desprazados, acompañándonos, que nos van a ilustrar e que, sin dúbida alguna, resolverán todas as nosas demandas de información. Cerdedo Cotobade, que é mellor para darnos a benvida que o seu alcalde. Moitísimas gracias por acompañarnos, Jorge, en esta tarde de xestión de poboacións de caza maior aquí en Cerdedo Cotobade. Pois sí, a verdade é que é un orgullo que se organice esta xornada formativa, explicativa e, sobre todo, pois tamén para dar información aos cazadores, aos tecores, en definitiva, a todos os que queren participar. A nós plantéxanos, pois, bueno, que se faga esta actividade, é un orgullo e, polo tanto, tamén é unha demostración de que queremos colaborar cos cazadores, coas sociedades e poñer en valor o noso medio rural, o noso monte, o seu aproveitamento e a caza como un recurso para, bueno, a dinamización económica e social dos nosos povos. Falando de rural, como se leva eso de ser alcalde dun pobo eminentemente rural, como é Cerdedo Cotobade? Bueno, pois os que somos municipalistas e creemos no desarrollo do medio rural
e creemos que se pode xerar actividade económica no medio rural e vivir desa actividade, a verdade é que é unha oportunidade, non, poder facer política desa forma. Creo que o Concello, un municipio como o noso, como Cerredo de Cotobade, como todos os da nosa contorna, ten moitísimas posibilidades de crecemento. O estamos vendo como dende a pandemia pois temos moitísimas máis concesións de licencias, moitas máis solicitudes de información urbanística, moitos máis plantexamentos para actividades no sector primario e, polo tanto, tamén o crecemento de asociacións, como tamén da Sociedade de Caza, que nos permiten irnos posicionando. Así que xogamos un papel fundamental e os alcaldes o que temos que ter é compromiso, colaborar, deixar facer e apoiar todo o que se pretenda poñer en riba da nosa mesa e no Concello. Hubo, digamos, un tempo onde o éxodo era irse do rural á cidade, pero eses mismos, ao final, parece que se dan conta e volven da cidade rural, polo menos ao fin de semana, non? Sí, efectivamente. Isto é algo que falo moito cos meus compañeiros alcaldes e alcaldesas. Eles tamén manifestan que están sentindo un pulo maior nos seus concellos de atracción de novos habitantes, de construcións de vivendas, de moitas máis rehabilitacións. Eu creo que é unha boa cousa e por iso temos que apostar, dar facilidades tamén, non? Informar ben, explicar ben as cousas, dentro desta burocracia tan grande que temos e a partir de aí apoiar todas as iniciativas privadas ou públicas que se pretendan facer. Benvidos sexan os que se queran quedar toda a semana ou fin de semana, pero en definitiva que xeremos vida, economía e crecemento. Falando dese xerar e dese apoio, a parte de alcalde de Cerredo de Cotobade, tamén exerces de deputado provincial, outro organismo que tamén ten moito que dicir, digamos, no apoio ao mundo rural galego, non? Sí, efectivamente, ademais as diputacións, que son a administración, que están aí entre a administración superior, como pode ser a Xunta, e os concellos, que sirven de soporte para o cumprimento dos obxectivos das competencias de ámbito municipal. Concellos como os nosos, sin a diputación, teríamos moitas máis dificultades para poder facer inversións, obras, novas infraestructuras, novos servicios e, polo tanto, eso é o que estamos intentando dentro do Goberno da Diputación, con varios alcaldes dentro do Goberno, que damos un punto de vista da xestión municipal importante, que antes non había, e, polo tanto, o que pretendemos é ser ese órgano que escoite, que atenda, que entenda e que despois resolva. E eu creo que, estamos dando moita máis financiación aos concellos que antes, moito máis, estamos apoiando aos colectivos, estamos recuperando axudas a entidades privadas que se deixaron de apoiar, como as comunidades de aguas, como as asociacións de veciños, asociacións culturais, e, polo tanto, ocupando un oco que debemos que ten que ter a Diputación. Bueno, pois con todo eso que está poñendo en marcha, só faltan os habitantes que veñan ao rural, e que dirías aqueles que teñen algunha dúda e que están pensando en vir a sentarse a Cerredo de Cotobade? Que lle pode decir o alcalde neste caso? Bueno, pois que, dende o punto de vista de recursos, de calidade de vida, de tranquilidade e de servicios, temos todo o que podemos ofrecer para que unha familia teña todos os servicios, dende a idade de 0 anos ata prácticamente o instituto, para que se poida facer aquí unha vida totalmente educativa, social e a nivel de servicios sanitarios óptima. Ademais, estamos construindo a terceira residencia de maiores no noso concello. Algúns concellos ainda non tuveron a posibilidade de iniciar nin a primeira e nos saímos pola terceira. E, polo tanto, temos que pôr en marcha medidas como a que puxemos nos últimos tempos da eliminación do imposto de construcións. Somos o único concello de Galicia que non ten ICIO, que o imposto de construcións. Unha familia, unha parella, un cidadán, se aforra a licencia municipal a hora de rehabilitar unha casa ou construir. Por lo tanto, como dicía ao principio da conversación contigo, que hai que dar facilidades, hai que pôr medidas e, por lo tanto, asumir ese tipo de decisións que son importantes, a veces difíciles, porque deixas de ingresar uns cartos que veñen moi ben ás arcas municipais, pero, que volven e teñen retorno cando fai unha casa, porque vai ao final ter que pagar tasas no futuro, a urbana, o lixo, o que intentamos colaborar ao principio, tamén vai ser con retorno para o Concello despois. Así que eu animaría que se fixen en todas as medidas que estamos tomando para que tomen a decisión correcta, que é apostar polo rural. Pois moitísimas gracias ao señor alcalde, moitísimas gracias ao deputado provincial por este apoio e demais a unha actividade que se desarrolla eminentemente no rural e que lóxicamente ten que contar co beneplácito dos concellos, das comunidades de montes, porque é un factor máis, sobre todo, a hora de minimizar os daños tanto en accidentes de circulación como en daños á agricultura. Efectivamente. Ademais que hai que dicilo, porque moita xente non o sabe. A caza é a segunda federación deportiva en licencias na nosa comunidade autónoma despois do fútbol. Polo tanto, non hai nada que dicir, non? Dende a importancia da tradición que simboliza esta actividade e, sobre todo, de o número
de participantes que actúan nesta actividade e, polo tanto, teñen que ter o apoio das institucións e das administracións. O noso respeto, a nosa vontade de colaboración e, sobre todo, a influencia que lles temos que recoñecer que teñen en Galicia. Pois moitísimas gracias e o agradecemento noso pola túa presencia aquí. Moitísimas gracias, señor alcalde, e volveremos, lóxicamente, a Cotobade, Cerdedo, como non pode ser de outra maneira. Cando que irades. Moitas gracias. Vamos facer simplemente unha revisión moi sinxela das principais enfermidades que podemos atopar no xabaril, que poden supoñer un risco tanto para a saúde humana como para a saúde animal. Vale. Antes de empezar, compre tamén facer un pouco de contextualización acerca de cal é o estado das poblacións de xabaril no noso país. Mais ou menos xa sabedes que hai unha abundante poboación. Nos últimos 30 anos houve un incremento das poblacións moi notorio, máis de 700%. Isto, por suposto, vai supor retos tanto a moitos niveles na sociedade, tanto danos que poden producirse na agricultura, cuidado vial, pero tamén é importante para a xestión na sanidade pública, xa que moitas das enfermidades que nos podemos encontrar van ser dependentes da densidade que teñan os animais na natureza. Entón, se temos densidades moi altas, vamos a ter tamén maior risco de que se produzan contagios e que podan multiplicarse as infeccións na zona. Ben, neste sentido, Galicia é unha área que é especialmente de risco polas características ambientais e climáticas da zona, sobre o contexto da Unión Europea. Aquí non se ve con moita claridade, pero entendemos a idea de que vai ser unha zona que, de forma natural, vai estar previsto que aumenten moito a abundancia de xabariles. Os censos son difíciles de estimar, nos moitas veces utilizamos como indicador indirecto a bolsa de caza e vemos que, efectivamente, coincide co que estamos a plantexar un aumento nas últimas décadas continuo da presencia de xabariles das poblacións e, por tanto, deste risco sanitario que poden conlevar. As transmisións das enfermidades no xabaril adoitan non ser moi rápidas, pero sí consistentes. As áreas de distribución de distintos micropoblacións de xabariles non teñen por que ser moi amplias, aunque isto pode variar en función de moitos factores, como pode ser a escasez de alimento, a presión da caza, que poden manipular como se transmiten os xabariles, pero isto pode nos levar a que teñamos zonas nas cales nos podamos encontrar con prevalencias ou porcentaxes de animais positivos moi altos e outros nas que poden estar máis baixas e que a transmisión dunhas ás outras poda ser máis. Ben, isto sería un pouco o que podemos atoparnos no caso da tuberculose. Outra enfermedade que é importante e que pode estar presente nos xabariles e que é importante tanto para a produción doméstica como para a sanidade humana é a brucelosis. Neste caso, tamén afecta a varias especies e ten unha transmisión que pode ter máis peso a través dos ouriños ou dos fluidos reproductivos, placentas ou abortos que poden ser máis frecuentes que ao mellor poden estar presentes no medio. Tradicionalmente, o principal punto de zoonosis das brucelosis radicaba no gando bovino. Podía eliminar a presencia de brucelas a través da leite, podía dar un risco no caso de que se tomaran leites mal fervidas ou crudas. Na actualidade, nos animais domésticos, tanto na produción bovina como na produción ovina e caprina, a prevalencia de brucelosis é moi baixa. Non suponía un problema importante. Pero no xabaril sí que podemos encontrar poboacións de animais con altas positividades a brucelosis. Aquí poño os resultados de diferentes estudios que se foron facendo ao longo de España, que non completan toda a xeografía. Vemos que podemos encontrar prevalencias altas en moitas zonas. Estes círculos normalmente reflexan un 20%. Respecto á presencia da brucelosis en Galicia, os resultados do Programa Nacional de Vigilancia na Fauna Silvestre recolle un 12%, analizados 189 animais, o cal é unha prevalencia moderada, e
complementar esta visión, en zonas limítrofes, pois hai tamén un estudio recente en Portugal no que se atopou unha prevalencias de ata o 26% de animais positivos. Vale. Entonces, sí que podemos atoparnos con este problema no xabaril. Ben, a diferencia da tuberculosis, aquí ao mellor podemos non atoparnos con lesións tan claras. Unha cousa que nos debería levar a desconfiar é se, por exemplo, atopamos animais que teñen danos, sobre todo a nivel articular, entonces eso pode estar implicado o brucela, que tamén pode haber outros patóxenos, como o Streptococcus suis, pero, bueno, brucela podría ser un deles, aunque noutros casos vamos a encontrar con animales infectados, pero que non manifesten ningún deste tipo de lesións. Vale, tamén hai que ter cuidado co rol que poden ter os cans, porque se poden alimentar sobre todo de placentas ou abortos que poden haber no campo, que poden ter acceso e poderían servir de ponte para a transmisión aos seres humanos, e tamén recentemente detectouse a presencia de a bacteria nas carrachas, que poderían tamén, pois isto xa non está tan claramente demostrado, pero ben, a influencia da hepatitis E nas persoas é tamén variable, moitas veces é autolimitante, causa hepatitis leves en persoas sans, pero en persoas que teñan inmunosupresión pode levar a un dor crónico hepático, é especialmente perigoso en mulleres embarazadas porque pode chegar a ser mortal. Como dicía, tamén hai que ter cuidado cos cans por ese rol que poden ter como ponte entre puntos contaminados no medio e despois estar en contacto coas persoas e transmitirlles o proceso. E, cando falamos de enfermidades que poden afectar e ser importantes nos cans, tamén hai que ter en conta o rol da enfermidade da Ojewski, que é tamén moi letal nestes animais. Este tamén é unha enfermidade vírica que tende a producir infeccións que son moi duradeiras nos porcos, tanto cerdos domésticos como nos xabariles. No ámbito do doméstico, ahora mesmo non é moi importante porque se leva controlando durante moitos anos, hai vacunación obligatoria e as prevalencias nos animales, nos cerdos domésticos é moi baixa ou nula. Pero no xabaril non é así. No xabaril vamos encontrar distintas zonas ao longo de España nos cales podemos ter poblacións con alta prevalencia de enfermidade da Ojewski. No xabaril tamén produce signos clínicos, así como nos cerdos, pode producir abortos ou problemas nerviosos nas crías, pero ese non é o maior problema, senón o problema que supón é como fonte de contagio para outras especies, por cerdos en extensivo, aunque neste caso, como están vacunados, non deberán ter moito problema, pero tamén especialmente pos cans que poden participar na caza e morder ou alimentarse de tecidos contaminados de Ojewski e ter un proceso clínico. Os cans podese infectar ou morder ou comer carne contaminada. O risco é variable porque o maior risco é cando a enfermidade é recente nese xabaril, que cando ten a viremia. Cando non está en forma virémica, o mellor a enfermidade pode estar localizada e unha mordedura ou unha inxestión non ten por que necesariamente producir o contagio. O que pasa é que este tipo de infeccións nos xabariles non manteñen o mesmo nivel durante todo o tempo, senón que se van reactivando. Entón pode pasar por fases nos cales volva a haber certa maior difusión a nivel de secrecións e nos tecidos e que poden infectarse os cans ao comer ou morder estos animales. A min un punto que me parece de especial risco pode ser a inxestión de placentas, porque nos xabariles pode producir abortos, entón se aparecen abortos ou placentas no medio e os cans teñen acceso a eso e o inxiren, van a ter problemas de enfermidade da Ojewski. E nos cans a enfermidade é moi grave. Entón, a enfermidade da Ojewski, o virus, pode afectar a moitas especies, non afecta ao ser humano
pero nas especies que son diferentes do porcino, o curso clínico vai ser moito máis grave. Entón, no caso dos cans, suele ser letal, comeza con picor moi intenso na maior parte dos casos. Estas lesións debense non á acción do patóxeno, senón á acción do animal rascándose, que se pode chegar a mutilar. Por iso se lle pon este collar isabelino para evitar que se rasque. Outros signos que poden aparecer son diarreas, vómitos, cambios na vocalización. O problema, además deste prurito, aparece, non ten por que aparecer en todos os casos, pero aparece na maior parte deles, tamén provoca unha parálisis da faringe, que fai que estes animais teñan unha acumulación de saliva e dá unha imaxe que é parecida ao que temos todos en mente da rabia, tamén se chama pseudorrabia, pero ten un curso distinto, non suele ser cans agresivos hacia os demais, hacia as persoas, senón que teñen esta salivación e o dano máis característico é a aparición dese prurito. Poden aparecer edemas, poden aparecer signos nerviosos, son animales que perden a súa condición moi rapidamente e que teñen unha transmisión, un curso moi rápido. Todos os animais que os estou mostrando morreron en menos de 48 horas. Tamén é importante ter en conta que non se transmiten entre cans. É moi complicado que se produzca a transmisión. Entón, a principal forma de protección sería protexelos de inxerir material contaminado dos xabaríes. Por último, tamén vos quero falar un pouco dunha enfermidade que, ainda que agora non é un problema, sí que pode ser un problema no futuro, porque é un patóxeno que está sendo emerxente durante os últimos anos en Europa, que é a peste porcina africana. Entón, como digo, non está presente en España, pero leva desde os últimos anos avanzando dende o oeste de Europa e vai afectando a distintos países, e témola tan cerca como en Italia ou en Alemania. Esta enfermidade non é unha zoonosi, pero é moi importante nas poblacións porcinas. Entón, ten moito interés desde o punto de vista económico no sector do porcino, porque é unha peste. As pestes, a característica é que se contaxian moito e producen unha alta mortalidade. Un resumen das formas nas que se pode contaxiar, fundamentalmente por contacto con secrecións destes animais, e tamén pode ser importante a picadura de garrapatas. Isto no contexto europeo non é moi relevante, porque esta garrapata que a transmite non está ampliamente presente en Europa, pero en España, onde que non é maioritaria, si está presente esa garrapata. Entón, tamén podría ser unha fonte adicional no caso de que houbera problemas en España para a transmisión. Pero, basicamente, o principal risco é, como en todas as enfermidades, ter altas densidades que permitan o contagio entre animais. En relación ao que se teria que facer para o control dos xabariles, a Unión Europea ten unha estrategia definida que se pode aplicar en función das distintas situacións epidemiolóxicas nas que se encontran as áreas. Xornada de xestión das poblacións de caza maior en Galicia, acompáñanos Xosé Manuel Díaz Cao. Boas tardes, José Manuel. Boas tardes. Cal é, digamos, a túa profesión, José Manuel? Son profesor universitario de enfermedades infecciosas na Facultade Veterinaria de Lugo. Dedicámonos a estudiar as enfermedades infecciosas de distintas especies, incluindo tamén as cinexéticas. Ainda que é moi difícil resumir unha ponencia de casi 3/4 de hora en 5 minutos, vamos a resaltar 4 pinceladas. Primeiro, vamos por partes. Como está a saúde dos xabarís en Galicia? A saúde dos xabarís é moi variable de algunhas enfermidades ou noutras. Moitos casos, temos información espallada que necesitaríamos ter máis datos, pero non cabe dúda de que a presencia das enfermidades que pode haber en Galicia, no xabalil, é moi importante para despois facer unha boa xestión da sanidade doméstica e da sanidade pública. Toda esa información que poidamos ter nese aspecto vai axudar a facer unha mellor xestión, e nese ámbito os datos que nos ofrecen as capturas de caza son moi importantes para completar a imaxe da situación sanitaria do xabaril. Falando de importante, moi probablemente non se lle toda a importancia que ten, pero digamos, esas enfermedades que están aí nesas poboacións de especies cinexéticas e non cinexéticas son, digamos, unha amenaza, entre comillas, para a saúde humana tamén, non?
Sí, hai moitas enfermidades que están presentes, que poden poñer en risco a saúde dos seres humanos. Algúns deles pois tamén están emerxendo, nin sequera sabemos en que situación poden estar. Entonces, avanzar nese detalle, na caracterización das enfermidades que hai nas poblacións nos xabalís, pois pode ser moi interesante para ter unha imaxe correcta do que acontece nas poblacións. Vamos dar, como decíamos, unha foto fixa de cada enfermedade, esas un pouco máis relevantes. Peste porcina africana, José Manuel. A peste porcina africana, neste momento, afortunadamente, o que é unha ameaza no caso de que entrase desde esos países nos cales está emerxendo en Europa. Entón, temos que ter moito cuidado e facer unha boa vixilancia, como se está facendo nos controles de administración, para que non entre no país con toda a importancia económica que tería unha aparición de brotes no porcino, e no caso de que entre, a vixilancia constante nas poblacións de animais silvestres axudaríanos a tallalo o máis rápido posible e minimizar o efecto, pero fundamentalmente evitar que entre dentro do país en calquera dos hospedadores que pode ter. Outra que, digamos, preocupa, entre comillas, algo máis ao colectivo cinexético, que é a enfermedade da Augeski. A enfermedade da Augeski, pois, o principal problema que nos pode producir é nos cans. Hai programas de vigilancia que nos axudan a ver un pouco cal é a prevalencia que temos. É moi variable dunhas zonas a outras. Encontramos zonas nas que hai prevalencia que son máis altas, outras que son máis baixas. Supón un risco, porque non sabemos o que pode haber nunha zona concreta. Entón, levar a cabo boas medidas de prevención para evitar que os animais, os cans, sobre todo, se inxiran cadáveres ou carne que poida estar cruda é crucial para minimizar os riscos e que teña a menor afectación posible. Por outra parte, tamén evitar o contacto co gado porcino doméstico, que neste campo a vacinación dos porcinos axuda a prevenir que poida pasar a estas explotaciones domésticas. Aparte destas dúas que, digamos, son máis populares, que outras crees que merecería resaltar? Hai enfermidades que están aparecendo en zonas, sobre todo en contacto con ambientes urbanos, como pode ser o caso da hepatite E, que está ocurrindo en diversos puntos de España. Entón, sí, son enfermidades que compre investigar e ver cal é a súa presencia para poder valorar os riscos, sobre todo nestas zonas nas que pode haber máis contacto entre o ser humano e o xabaril, ou zonas periurbanas. Falando de zonas periurbanas e zonas urbanas, que fan os xabarís polas cidades, José Manuel? Turismo, un pouco. Sí, é unha problemática que temos co control das poblacións, que sabemos que o xabaril hai unha población, entón iso sempre supón un risco porque o xabalín vai se mover onde se atope o alimento. Entón, tentar controlar esas poblacións e restringir a área de actuación dos xabariles axudaría a previr calquer posible non somente danos sobre materiais, senón tamén danos sobre a saúde pública, que o xabaril pode portar enfermidades que así poñen en perigo aos seres humanos. Que recomendacións farías, digamos, máis orientadas ao sector cinexético, digamos, que é o primeiro que entra en contacto con eses xabarís? Sobre todo, un bon manexo sanitario, en sentido de ter en conta de que algúns animais poden estar infectados, entonces tratalos como co risco que compre, o uso de guantes, ter cuidado na súa manipulación, cociñar ben e non dar carne cruda aos animais para minimizar riscos. Eso sería un pouco crucial para que tuveran menos risco para os cazadores, que son un dos que van a estar máis en contacto con esos patóxenos que pode portar o xabaril. Falando deses cazadores, digamos, que máis se pode facer desde o colectivo cinexético, lóxicamente, para colaborar e para axudar nese tramo de investigación? Para nós, dentro da investigación, o colectivo cinexético sempre é unha fonte moi valiosa de mostras que de outra maneira non poderíamos acceder, porque está claro que o traballar con fauna silvestre é complicado, porque primeiro é difícil ter censos, é difícil poder saber cantos animais hai, e se non tes acceso a esas mostras tampouco podes saber que enfermidades están presentes na explotación. Entón, a participación do colectivo cinexético como fontes de mostras que se podan analizar,
aportan valiosa información para poder caracterizar o estado das poblacións e poder valorar os riscos. Bueno, pois casi nos queda máis que darche as gracias, sobre todo por mostrarnos a túa sabiduría e poñerte a disposición do colectivo cinexético e, como non, agradecerche que participases en esta xornada. Moitísimas gracias, José Manuel. Gracias a vos. Él nos ha dado aquí una pauta de las enfermedades, una pauta muy general de las enfermedades que afectan y cómo afectan a las personas, como zoonosis, a través del jabalí, y también nos ha dado una pauta de una enfermedad que también está afectando a los perros, como es Aujewski, que hay casos y está dando problemas en algunas perreras que se han dado de comer canales crudas de jabalí a los perros y se han ido todos los perros a incinerar. Entonces, la reflexión es doble. Uno, los cazadores tenemos un papel muy importante en la gestión de las poblaciones y de las densidades de jabalí. No lo hacemos, en muchos casos no lo hacemos por controlar las densidades de jabalí, lo hacemos por una afición que tenemos. Es decir, la mayor parte de los cazadores no salimos al monte pensando que vamos a ayudar a la sociedad, lo hacemos indirectamente. Y sí lo hacemos, porque si no lo hiciéramos habría unas densidades de jabalí insoportables. Eso por un lado. Y por otro lado, tenemos que tener en cuenta la cantidad de enfermedades que transmite el jabalí, tanto a las personas como a otros animales. Y tenemos que tener mucho cuidado, tanto como personas, a la hora de tomar medidas preventivas, como explicó él ahora mismo muy bien en la última tabla, con guantes, no manejando los fluidos de los jabalíes, las vísceras, tener mucho cuidado de no dejar a los animales en el monte tirados. Creo que se tenían que tomar medidas en ese sentido con respecto a los animales, las vísceras que se dejan en el monte, pues tener unos contenedores para incinerar. Eso sí que la administración tenía que ayudar a las sociedades de caza, porque a la administración le interesa que eso no suceda. Entonces, igual que hay contenedores para el cartón y para el plástico, debe haber contenedores para que al final de una batida una cuadrilla pudiera depositar las vísceras y los restos de los animales que no va a aprovechar para que una empresa de incineración los pudiera incinerar, porque así se evitarían muchos problemas en caso de que sucedieran. Y eso no sucede hoy. Todos sabemos que queda mucha carne en el monte, quedan muchas vísceras en el monte, y eso, la primera que tenía que tomar medidas o ayudar, aparte no de cazador formado, que dices tú que también se está haciendo, es la administración para evitar esos problemas, pues, en el sector porcino, que la peste porcina, aquí en Galicia somos uno de los mayores productores de porcino de España. España es el 2%. Y si nos echa la peste porcina encima por cualquier motivo, que puede saltar en cualquier momento, es un problema muy gordo. Entonces, sí que tenemos que tener cuidado. Ahora nos podemos quedar sin jabalís, que es nuestra afición. O sea, nos podemos quedar sin jabalí de la noche a la mañana. Entonces, hay que tener cuidado y hacer una reflexión interna y tomar medidas para que esto no suceda. Ahora mismo estamos traballando para estimar ou para intuir a abundancia ou aumento da densidade das poblacións de xabalín basicamente con registros de capturas. Estas son as capturas en 13 anos, unha serie de 13 anos de 13 tempadas cinexéticas en Pontevedra, perdón, non sei se teño 12, se teño 13, 12 tempadas cinexéticas. O de arriba son os cupos de captura e o de abaixo son as capturas efectivas que declaran as sociedades de caza dos licores. Pasouse de 1.628 porcos na temporada 2011-2012 a 2.361. Parece que hai un incremento modesto, liseiro, non é exageradísimo, cerca dun 40%, bueno, un incremento apreciable das capturas de xabalí. Pero, como sempre, que ten connotacións de xestión cinexética, o que se declara, que non quere decir que non se cace, o que se declara é o 75% do que se estima cazar. Opción A, ou as estimas de caza, os cupos que concedemos, os cupos que se presentan están sobreestimados, ou hai porcos que quedan sin precintar. Esta é, para Galicia, as capturas nesas 12 tempadas, desde os 14.864 aos 14.863. Semella, parece, que a nivel da comunidade autónoma está chegando a un proceso de constante ou de estancamento. Para examinar a gráfica ahora desde o ano de 98. Estamos falando dun incremento nas capturas para a comunidade autónoma de Galicia en 12 tempadas aproximado dun 20%. Esta
esta estadística, esta gráfica de capturas está colgada na web da Consellería de Medio Ambiente. Estamos falando de pasar na temporada 98-99 de 3.200 sabaríns a 18.000 para o conxunto da comunidade autónoma. O incremento non parece que sea tan acusado nos derradeiros anos como na serie histórica desde finais do século pasado. É unha barbaridade que apuntaba, creo que eran os mesmos datos que apuntaba o anterior ponente. Estamos falando de multiplicar por 6 veces o inicio das capturas a final do século XX. O listado do protocolo do control de daños son as extraccións de sabaríns que causan daños por esperas, a extracción de sabaríns casi excepcional e casi moi limitada por medios mediante as caiolas trampa, os desencambes de sabarís con cans e as extraccións de individuos de cans mediante batidas é a última medida que damos na época fora das batidas. Diredesme, sodes un coñazo, hai que facer moitísimos papeles. Si as tramitades, estáse abrindo a man e estáse dando prácticamente todo, salvo o caso, vamos a facer a bromía, de falcatruada manifiesta, que las hai. Esta é a memoria justificativa que hai que presentar en principio para presentar no protocolo de daños. Por arriba, a memoria sucinta, a localización exacta, hai que incorporar o nome dos titulares dos fincas afectadas, ten que haber fichas de danos, ten que ir ali os asentes. Moitas, a gran maioría dos procedementos que levamos a cabo fanse en colaboración, que está algún compañero aquí de traballo dos asentes forestais, cos asentes forestais. A súa participación é necesaria para asesorarnos. Nós non temos tempo para estar fora. Superficie de cultivo e, sobre todo, que os danos sean sinalizados ou se son daños puntuais. Vamos a facer a broma. Se nunha zona de exclusión me solicitan con 5 metros cuadrados de prado dañado unha batida por daños, non é porque haya daños aos cultivos, é porque se quer ir a cazar ali. Pero iso é unha anécdota. Normalmente vamos a mirarlo despois, creo que agora mismo xa. E bueno, despois o protocolo de danos, o protocolo de danos da Consellería introduciu a figura do encargado, dunha figura de mediación entre os agricultores, as explotacións agroganderas perjudicadas e as sociedades de caza para que o tema sea máis áxil. Este ano, teóricamente, con determinados tecores saliunos ben. Descoñezo o grado de presión que se produciu no medio natural. Eso sí, teño que recoñecer. No ano 2024, na temporada 24-25, concedemos 184 esperas por danos en Pontevedra. Hai que señalar que a maioría delas son en zonas urbanas e son de arqueros. As esperas por danos con escopetas son poucas, anecdóticas e con escasos resultados. Tamén hai que dicilo, e tamén que pode dicir vos, os arqueros van moito máis tempo, fan un seguimento máis longo ao sabalí cando entran os daños, cando entran as fincas, e os resultados parecen algo mellores, pero dedicanlle muitísimo esforzo. É outro dos mitos que temos que tentar desmentir aquí. A gran maioría, o 90% das esperas por daños dos arqueros que lle damos aos arqueros son en zonas periurbanas, en zonas que non son tecores, que non hai aproveitamento cinexético, ou que son zonas libres de caza. O mito de que os arqueros lle quitan caza aos tecores non é certo. Apenas se dan esperas aos arqueros en zonas con tecores. Apenas. Prácticamente ninguna. 10 batidas con danos. Mirando a presentación esta semana, dame que pensar. Fijarvos que o porcentaxe de éxito dobla as batidas de zonas libres. Nas batidas en zonas libres, nas batidas que se piden literalmente para cazar, non por daños, en zonas libres de caza, non se gestionamos nós, entre comillas. A media de sabaríns abatidos é de 0,7 sabaríns por batida. Nas zonas con daños, a media de sabaríns abatidos é o doble, é un 40 por batida. Primeiro, por qué? Porque nas batidas por daños non hai límite a caza de sabaríns. Vale? E segundo, porque probablemente conducindo o esforzo de caza ás zonas con daños podería reducirse a conflictividade e aumenta o éxito das cacerías, porque os bichos están ali. Vamos a enviar algún exemplo ahora en campo.
Discusión, os paisanos que hai abaixo que queren cortar horta parecenlle moito sempre, e sempre teñen daños, porque, claro, os daños son o nivel de daños brutal. Os das comunidades de montes e os grupos ecologistas locais parecenlle poucos. E nos estamos no medio. Cantos bichos hai aí? 4 por kilómetro cuadrado, vamos a pensar que son 5 kilómetros cuadrados, hai 20 porcos, hai 25, hai 15. Cantos hai que quitar? E ahora que falábamos antes, quen monta unha batida aquí? Como das unha batida aí abaixo? Con xente, con casas. Hai que fiar moi fino e con moito cuidadiño. É que a batida ten que ser arriba. A batida ten que ser arriba, pero se non remonta un non quere. Non deixa. Abaixo non está un favorito. Está arriba, pero a zona de arriba, o núcleo da tecla, é zona de exclusión, salirse do tecón. Non queren que se caza ali. Pois que como os japonés. Pois é un problema. Os reningotes que os como. É un problema. Para que vos fagades unha idea, coa problemática toda asociada po término municipal da Guardia. E contado fino, con todas as partes con certa razón e todas as partes con certo componente de mito e de falsedade, vamos. Fai falta controlos? É evidente que sí. Podes permitirte ter un par de porcos, un par de porcas por aí? Podes permitirte 5 porcas con crías? Non, probablemente non. Non, seguro que non. Seguro que non. É incompatible cos cultivos. 270.000 hectáreas prácticamente, o 60% da provincia a monte, a forestal, a arborada. O 60% da provincia. Un 16% outros que basicamente son infraestructuras, estradas, casas, naves industriais, polígonos. Un 13%, 57.000, 58.000 hectáreas de pastos, que pastos basicamente son pastos arbustivos que basicamente é suído, cantante, testeiro, adiós. Adiós. E unha provincia que foi eminentemente agrícola, un 11% de terrenos agrícolas, 50.000 hectáreas. 50.000 hectáreas de terrenos agrícolas. Adiós, con perdón. E un efecto pernicioso, desafortunadamente, os últimos que quedan se comen lo que vive en el 60% del territorio. ¿Sí? Aquí tedes a gráfica os datos da Xunta de Capturas de 1998 a 2023. Pusenlle as etiquetas na gráfica de 3.262 sabaríns abatidos a 18.463 e parece, hipotéticamente, poderíamos estar predecindo, intuindo unha chegada posible, unha constante. Posible. Salvo epizocias, distintos esforzos cinegéticos ou aspectos climatolóxicos, pero parece que está chegando a expandirse por todo o territorio. E é unha curva, que se decía en biología, o tipo de gráfica que está explicando a expansión hasta o máximo dunha especie. Parece, hipotéticamente, hipotetizo. Non me lo tomedes totalmente como unha verdade absoluta. Faríame falta máis tempo, faríame falta comparar datos e que a serie de datos me coincidiran, que non é fácil. Esta é a relación entre a subida nas capturas de sabaríns e a baixada no número das explotacións agrarias, agrogandeiras. Pero non me he dicho o tamaño da explotación aí. Non, solamente o número. O número. Pasamos, hipotéticamente, na entrada da Unión Europea de 225.000 explotacións gandeiras a unha mierda que tenemos agora. A camiño das 75.000 deixalo aí. Te parece vos? Iso ten que ter unha... Iso ten unha lógica, vamos a ver, quen pode vivir do campo hoxe en día? Vale. Así de claro. Eu só expoño datos, non favor, eso son datos. As administracións, en vez de axudar, tiran ao revés para atrás e todo o mundo abandona o campo. Temos unha población con unha belleza increíble encima. A porcentaxe de emprego agrogandeiro. Pasamos prácticamente nos 80 do 40% de emprego no régimen especial agrario, como lle quería chamar agora, a un 4,5. E curiosamente no tempo pasa isto. Un país a monte con carbón. Cada vez máis, cada vez máis. E a última, esta xa moi collido con pinzas, que é o incremento da superficie forestal.
Estos son os últimos inventarios forestais e literalmente pasamos dos 80 dun millón hectáreas forestadas, dun millón a millón e medio. A metade de Galicia está a monte alto. E parece que na mesma época experimentou o spring ou o crecemento exponencial as poboacións de Sabarín. Pero moi collidos con piezas. Estos son datos porque non tuven tempo e as series de datos desafortunadamente non se corresponden. O que me preguntabas da superficie das explotacións, estuve intentándolo. Non hai un dato oficial de perda de superficie de agrogandeira. Non o hai. Hai enquisas. Enquisas que fai o Ministerio de Agricultura, non a propia Xunta. Hai enquisas, non hai artigos de investigación que se dicen hipotéticamente que en Galicia perdéronse mínimo 150.000 hectáreas de terra arables, de terras traballadas. 150.000 hectáreas. E dicen, falan, de que 15.000 se foron en autovías, cidades e polígonos industriais. Que despois susúntase o mosaico do abandono, a reforestación, as zonas urbanas e os polígonos e os porcos no medio. Ahora mismo no forestal non teñen que comer e por non teñen que ir aos baixos, non lle quedan máis cojones, porque as comunidades de monte só plantan eucalipto, outro carballos caen e botan abaixo e non queda nada. Pero xa che digo, os porcos que temos nas playas son os porcos que temos no tocor arriba ao monte alto. Ahora mismo non están arriba, están todos metidos abaixo. Porque non haberá encarnos mellor arriba tampouco, estará limpo o monte. Sin cames hai, pero non teñen comida ni agua. Ahora mismo non o teño actualizado, tenía que volver a leer un poquinho e volver a... Solo porco, con perdón, que non os puedo tanto chorada, solo porco, os daños do porco e botar unha man a xente, sobre todo a xente que ten daños e coordinar as batidas, quería unha persona para iso. Non, iso está claro. Para facelo ben. Iso está claro. En primeiro lugar, unha valoración xeral das poboacións de Xabarín en Galicia, Santi. A alza tendendo a constante, parece, semella. Fixeches, digamos, unha exposición un pouco, entraches hasta incluso en matices de que pode haber detrás desa, digamos, explosión demográfica en esa tanda de datos da última década. Cal é a vinculación que dan os datos, Santi? Semella evidente que ten que ver moitísimo co cambio no medio natural e o abandono do campo. Ese cambio, casi temos que empezar a adaptarnos a él, porque non ten moita pinta de ser reversible, non? Non creo que teñamos ferramentas para facer ese cambio, para revertir ese proceso de abandono. Vai ser difícil. E as poboacións de Xabarín, dende o aspecto cinexético, como as ves? Pois ahora mismo como a principal peza de caza na provincia de Pontevedra, tanto maior como menor. A caza é esa ferramenta de xestión que se necesita moitas veces, pero como ben decías dentro da exposición, hai moitas zonas de Galicia onde é difícil practicar a actividade cinexética, digamos, difícil con as máximas medidas de seguridade, porque os xabarís están ocupando, digamos, terreos que non son, digamos, os ideales para cazar. Non son, incluso chegando a non ser terrenos cinexéticos, son ámbitos periurbanos, ámbitos con infraestructuras, ámbitos nos que non se pode desenvolver a actividade cinexética con garantías de seguridade. E, desafortunadamente, probablemente, que deberíamos facer datos, facíamos falta datos, probablemente con densidades de Xabarín altas, nun sitio cómodo para eles, con certa disponibilidade de recursos alimentarios e para cubrir o ciclo vital, e a maiores impresión cinexética. O que marcan esas gráficas, eses datos que ten desde a administración, digamos, é que os xabaríns buscan a zona de confort, digamos. Semella, deberíamos probalo todavía, fan falla datos para probar esa teoría, de que os xabaríns acércanse ou teñen máis densidades ou están achegándose básicamente a zonas de propiedade privada, fincas particulares, non monte comunal ni monte alto, e probablemente a zonas de antigos cultivos abandonados ou onde queda certa porcentaxe de terrenos cultivados todavía, con desafortunadamente os daños que conlevan pos agricultores. Digamos, o xabarín en estes momentos, independentemente da especie cinegética de maior fama en Galicia polas súas poboacións, digamos, é un elemento controvertido. Por un lado están os accidentes de circulación, por outro lado están os danos en agricultura. É difícil encaixar todo eso. E como ben decías, no medio, digamos, está a administración. No medio estamos nós, sí. Os intereses cinexéticos que os hai, obviamente os intereses da xente que ten daños e que é perfectamente entendible e que os soportan, entre comillas, e nas zonas periurbanas hai outro componente, que é o componente ambientalista, ecoloxista, partidario ou detractor da caza ou en contra dos controles de poboacións, e no medio nós.
En ese medio tamén hai que decir, a romper de vez en cuando unha lanza a favor da administración, que digamos que se mellorou e que se evolucionou moitísimo en ese proceso de actuar rapidamente ante o aviso dun dano, a prevención, lóxicamente daños contrastados por parte dos axentes, pero evolucionouse moito, digamos, en esa tramitación administrativa e que permite, lóxicamente, actuar con moita máis rapidez. Sí, semella que desafortunadamente hai xente que repite, xa se coñece o procedimento para solicitar as axudas. Temos un problema gravísimo coa xente que ten pequenas explotacións de autoconsumo para demostrar a titularidade das terras e o papel é o que lle provoca, e de outro extremo están as explotacións grandes ou medianas ligadas ao tema de frisón, sobre todo no Deza, que xa tramitan os papeles perfectamente eles e fan todo o proceso, e como son gandeiros profesionais, se teñen un código Reaga e é moito máis fácil tramitar as axudas. Desafortunadamente, polo medio, queda moito danificado, moita xente con daños que ben non coñecen o procedimento, ben teñen algún tipo de erro ou falta de documentación, e é un proceso duro, sobre todo o requerimento de documentación. E polo medio hai xente que lle fai falta, que desafortunadamente hai que recoñecerlle o daño, e por calquer tipo de atranco, ás veces quedan sin ter acceso á indemnización. Durante toda a xornada, pois o que sí quedou demostrado é a evolución das poblacións de Xabarín. Vimos de un par de décadas onde prácticamente eran testimoniais, vimos aí unha gráfica que pasamos de 3.000 xabaríns abatidos a casi 20.000. Desde aí adentro, eu podía dicir como vemos desde fora, pero desde aí adentro, como ves o futuro das poblacións de Xabarín en Galicia? Miro, parece semella ou probablemente tendente a unha constante e cunha problemática social gravísima, co tema bastante grave, co tema dos accidentes de tráfico e dos daños ocultivos. Como ben decíamos ao principio da entrevista, é moi difícil facer reversible ou revertir o proceso de abandono do rural, é moi difícil, e o Xabaril é un síntoma e o gran beneficiario deste cambio no medio natural. Bueno, pois temos que seguir aportando o noso Grandarea, a administración por un lado, tamén hai axudas, que nadie o esqueza, o colectivo cinexético por outro, intentar, como sempre, a clave chamase xestión e equilibrio, non nos queda outra. Xestión e colaborar, sí, non nos queda máis remedio que traballar e xestionar e colaborar, tentar facerse con datos fiables das poboacións e tentar facer xestión, sí. Pois moitísimas gracias, sobre todo, independentemente da túa disponibilidade, por eses datos que nos aportas, que ao final os datos son datos e non faladurías de taberna, e creo que son a base de todo. Muchas gracias a vos. Yo soy Néstor Martínez, también vengo de la Facultad de Veterinaria de Lugo como José, pertenezco al grupo Invesaga, y bueno, os voy a hablar un poco sobre los parásitos del corzo. Bueno, así, aunque la mayoría ya sabéis lo que es el corzo, vamos a hacer un repaso muy breve de lo que es este animal. Se trata del cérvido de menor tamaño que hay en Europa. Tienen un peso que ronda de media los 25 kilos, aunque hay ejemplares más pesados. El celo tiene lugar durante el mes de verano y tiene una característica en la reproducción que se llama la diapausa embrionaria. Es decir, aunque el celo ocurre en verano, son capaces de ralentizar la implantación del embrión hasta el invierno, hasta noviembre, diciembre, que es donde empezaría la verdadera gestación, que duraría unos 4 meses y medio, y luego los partos ocurrirían en los meses de abril-mayo, en los que podían tener 1, 2 crías, suele ser lo más habitual, incluso pueden tener hasta 3 crías. Luego eso, el pelaje de invierno es un pelaje mucho más denso, mucho más tupido, de un color grisáceo, mientras que en verano ya tienen un pelaje ya más de color rojizo y un pelo mucho más fino, y únicamente los machos tienen cuernas, que se diferencian de los cuernos en que se renuevan periódicamente todos los años, y pues entre 3 puntas en los corzos ya bien formados, la luchadera, la garceta, la punta de atrás y la tercera punta. Bueno, aquí tenemos, aunque desde allí seguramente no lo veis bien, es una tabla de la serie de capturas histórica de corzos en España desde el año 2012 hasta el año 2022. Podemos ver como en el año 2011-2012 las capturas que se hacían en España eran de 34.000 ejemplares, mientras que actualmente las capturas que se realizan en España son de 80.000, o sea, han aumentado en más del doble. Las provincias donde más se caza pues son Guadalajara, Burgos y Soria en Castilla y León, y luego Zaragoza
en Aragón. Sin embargo, ahora vamos a ver la Comunidad Autónoma de Galicia. Bueno, aquí vamos a colocar por primera vez a Ourense y Lugo en lo alto, vamos a dejar a Coruña y Pontevedra por detrás por una vez, en lo que vemos que las capturas de corzo tanto en Lugo como en Ourense han sido siempre más elevadas que en Coruña y Pontevedra, y actualmente hemos visto como esas, a diferencia en el resto de España, las poblaciones de corzo, las capturas de corzo, que son los datos en los que nos basamos, se han visto descendidas en más de la mitad. Y hemos visto que en España habían aumentado más del doble, y en Galicia ha ocurrido justo el caso inverso, ha disminuido a más de la mitad. Podría estar esto influido en gran parte por un aumento de las parasitosis, aparte de otros factores. Entonces vamos a ver ahora las principales parasitosis que afectan a los corzos. Tenemos las miasis, causadas por larvas de moscas, las nasofaringias por Cephenia y Oestrus, de las cuernas por Lucilia, y luego también miasis cutáneas por Hipoderma. Luego tenemos distintos ectoparásitos como garrapatas, hipobósfidos, testodos, plumatodos, protozoos, nematodos. ¿Cómo obtenemos las muestras para los análisis? Pues las muestras las podemos obtener de distintas formas, bien de atropellos, bien de animales enfermos que hay que sacrificar, o también de animales que se cazan, o incluso jornadas de caza. En zonas donde las densidades de corzo son elevadas, se organizan jornadas en las que se abaten una gran cantidad de animales en un mismo día, y luego se puede ir a recoger distintos tipos de muestras. Bueno, entre las distintas muestras que se pueden tomar, pues tenemos muestras de heces, de bazo, de corazón, de sangre, muestras de cabezas para las miasis, y cada una de las muestras nos puede aportar distinta información en cuanto a parásitos y enfermedades. Bueno, como ya explicó antes José, mi compañero, para la obtención de muestras de sangre, un método fácil y sencillo sería del plexo venoso retroorbitario del ojo, pero bueno, también se podrían obtener directamente del corazón o de la cavidad torácica. Aquí tenemos un resumen un poco de todas las muestras que podemos obtener de un mismo animal. Muestras de heces para ver parásitos gastrointestinales y broncopulmonares, rumen para ver paranfistómidos, intestino para ver nematodos, el hígado para ver trematodos como Diclocenium, la cabeza para ver las miasis, bazo para ver distintas enfermedades como anaplasma, pulmón para ver parásitos broncopulmonares, corazón para ver sarcocistis, y luego muestras de sangre pues para hacer distintas pruebas de detección de anticuerpos o antígenos en sangre. Sabemos que de un mismo animal se pueden obtener una gran diversidad de muestras. Bueno, aquí un poco es lo mismo, la toma de muestras. Cada órgano, como se comentaba, en cada órgano se podrían ver distintos parásitos o distintas enfermedades. Bueno, luego también es importante a la hora de abatir o encontrar un animal saber también qué edad tiene ese animal. Entonces para ello es importante hacer una estimación de la edad de los corzos. Bueno, ahí en ese código QR tenéis un vídeo de YouTube en lo que lo explico más extensamente, pero bueno, para que tengáis unas nociones básicas para calcular la edad cuando abatáis un corzo, hacemos normalmente 3 grupos de edad. Entonces tenemos, los corzos tienen 3 pares de premolares y 3 molares. Entonces, el diente en el que primero nos tenemos que fijar es el tercer premolar. Entonces, en los animales, en los corzos menores de 1 año, esta pieza es trilobulada, vemos que tiene 3 lóbulos, mientras que los animales ya mayores del año tiene 2 lóbulos. Nos fijamos en ese diente porque es la última pieza dentaria que cambia en los corzos. El diente que primero mudan es el primer molar, y la última pieza de leche que cambian por la definitiva es el tercer premolar, que es entre los 12 y 14 meses. Seguimos por Cededo Cotobade, charlas sobre a xornada de xestión das poblacións de caza maior en Galicia. Acompáñanos Néctor Martínez Calabuich. Está bien? Moi ben, moi ben. Néctor, aparte de outras moitas cousas, é un auténtico especialista en corzos, non, Néstor?
Sí, bueno, sobre todo en parásitos del corzo. Soy doctorando en la Facultad de Veterinaria de Lugo, de la Universidad de Santiago de Compostela, y llevo desde el año 2020 haciendo mi doctorado, sobre todo trabajando en las miasis del corzo. Vamos a empezar polo final, que así é máis fácil. Vale. Como está a saúde das poblacións de corzo en Galicia? Bueno, como os he comentado en la charla, las poblaciones han sufrido una disminución que sobre todo se ve reflejado en la serie histórica de capturas en Galicia desde el 2012 hasta el año 2022, en la que se ha disminuido a más de la mitad el número de ejemplares que se cazan en Galicia. ¿Cuáles son, como ya comentaste en la ponencia, las principales enfermedades que afectan a esa disminución de las poblaciones de corzo? Bueno, pues yo creo que la principal y más importante es la miasis nasofaringea por Cephenemia stimulator, y bueno, luego hay otras parasitosis como puede ser la miasis de las cuernas, que está afectando a algunos machos en el norte por Lucilia César, y bueno, luego en el centro de España hay otras miasis como hipoderma o estrus ovis. Ya comentaste un poco, digamos, la evolución de la enfermedad de la famosa mosca de las narices en el corzo, pero bueno, comentar un poco a los telespectadores de Ana Televisión cómo nació y cómo está evolucionando. Bueno, pues aunque el primer caso que se reportó en España fue en el año 1997 por corzos que se importaron desde Francia a Ciudad Real, parece que eso quedó como un hecho aislado, y fue luego realmente a partir de la primera década de los 2000 cuando ya se empezaron a encontrar corzos autóctonos parasitados en las regiones de Asturias y Galicia, y desde entonces ha comenzado una expansión por todo el norte peninsular que va ya desde Galicia hasta Cataluña. Podemos encontrar corzos parasitados y actualmente se andan extendiendo hacia la región sur, ya llegando incluso a la provincia de Guadalajara. En un símil de humanos, ¿se ve luz al final del túnel, Néstor? Bueno, yo creo que al final es una enfermedad a la que va a haber que adaptarse a ella, ya no se va a poder erradicar, va a haber que hacer una gestión y un control adecuado de las poblaciones de corzo para poder luego saber bien el número de ejemplares que tenemos, hacer buenos censos, controlar las densidades, evitar sobrepoblaciones que son las que favorecen el aumento de las parasitosis. Al disminuir los recursos del medio, los animales están más débiles, favorece la inmunosupresión y entonces van a aumentar las cargas parasitarias. ¿Cuál sería, digamos, la gestión cinegética ideal para intentar ayudar a la no expansión de esta enfermedad? Un control de poblaciones manteniendo más o menos unos rangos entre machos y hembras bastante equilibrados, un macho por cada 1,2, 1,5 hembras sería lo ideal, y aparte también no solo centrarse en la caza del trofeo de ejemplar adulto de 3 a 5 años, sino también cazar ejemplares jóvenes, tanto hembras como machos de en torno al año de edad, ya que son los que mayor intensidad de larvas tienen y son los que suelen ser desplazados de sus territorios y suelen tender a ocupar nuevos territorios y favorecen la dispersión de las parasitosis. Desde el punto de vista científico, porque ya sabemos que no tienes una bola de cristal, ojalá, ¿cómo ves el futuro de las poblaciones de corzo, sobre todo en Galicia? Bueno, en Galicia yo creo que actualmente se van a mantener estables y yo diría que no van a disminuir, pero tampoco aumentar. Así que, por ejemplo, en otras regiones de España más cercanas a la zona de Burgos, Soria, que son provincias naturalmente corceras, yo auguro que va a haber algo de descenso de las poblaciones, así como otras zonas más hacia el sur de España, como puede ser Comunidad Valenciana, Castilla-La Mancha, más hacia la zona de Toledo, pueden experimentar crecimiento de las poblaciones porque el corzo se está expandiendo por la península. Antes estaba concentrado más en zonas concretas de la península y actualmente ocupa casi toda la península y se ha ido expandiendo hacia el sur. Comentabas al final de tu charla que lógicamente los datos, y tu compañero también comentaba, son importantes, pero digamos, ¿cómo se puede desde el colectivo cinegético, en el momento que alguien quiera aportar algún tipo de muestra, cómo se puede hacer para hacerlo llegar? Bueno, pues tenéis mi correo y luego, bueno, también saber que existe la Asociación del Corzo Español, que es una asociación sin ánimo de lucro que
está formada por cazadores y tiene distintos directores, secretarios, es una organización totalmente estable y que se encarga de fomentar ese estudio del estado sanitario del corzo para conocer las distintas enfermedades que le afectan y bueno, que dispone a todos los que se lo soliciten, tanto en su correo como en su perfil de Instagram, kits de muestras, de obtención de distintas muestras con una ficha de datos de cada vez que se abate un corzo, pues las distintas muestras que pueden tomar y cómo enviarlas a nuestra facultad de veterinaria para luego poder estudiar las distintas enfermedades. Lo que está claro es que ciencia y caza tienen que ir de la mano. Exacto, como he comentado en mi última diapositiva, o sea, la caza y la ciencia son dos herramientas que deben de ir de la mano y que la caza es totalmente necesaria para poder entenderla, para un control sanitario, controlar poblaciones, conocer las enfermedades que tenemos y saber cómo actuar, aparte de que es una fuente de ingresos para el país y también para otro método de obtención de alimentación sana y sostenible. Bueno, pues casi no nos queda nada más que darte las gracias por poner tu conocimiento a disposición del colectivo cinegético, que siempre es de agradecer, y lo dicho, agradecemos tu presencia aquí, faltaría más. Muchísimas gracias y un enorme placer, Néstor. Muchas gracias a vosotros. Porque en ese entorno pues habrán comido 60 terneros, 20 y tantos potros y habrán desaparecido pues 12 o 14 ganaderos, que eso es más grave porque en última instancia nosotros queremos mucho a nuestros perros, pero la caza es una actividad lúdica, ¿no entiendes? Y que bajo mi punto de vista es secundaria. No sé dónde vamos a llegar, la situación no es fácil, los lobos yo no sé si se podrán abatir, si no, si será aconsejable, si no, porque aquí cada uno tiene una otra escuela, pero van a hacer difícil la actividad cinegética con perros de rastro y sobre todo con buenos perros de rastro, porque hay formas y formas de cazar. Los perros que cazan de trilla en plazas en un territorio pequeño, los rodeas, no van a correr riesgo ninguno, pero por ejemplo en nuestro caso, la modalidad de caza que hacemos con los perros de rastro, que cubrimos más de 100 hectáreas o al menos entre 70 y 200 hectáreas en cada día de caza, eso hay que pensárselo a la hora de soltar 8 o 10 perros, de los cuales 3 o 4 sean buenos, porque corres el riesgo en la mitad de las batidas de poder quedarte sin algún perro. Y un perro de rastro, de jabalí, no se enseña ni en 6 meses, ni en un año, yo diría ni que en 2, porque los perros de 2 años y de 3 son buenos, yo diría que hay perros buenísimos, pero cuando hay que levantar un jabalí o hacer la aproximación por la tarde, todos sabemos lo que tenemos que hacer, ir al perro de 6, de 7 o de 8 años que nos resuelva esa función. Y esos perros, con esta psicosis de los lobos y el auyesque, por lo menos en Asturias, van a quedar diezmadas las cuadrillas de esos perros.